Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. A finais do século XIX, a presenza galega era corrente nas rúas de Lisboa. O desenvolvemento comercial e industrial fixera atractiva a capital portuguesa para unha emigración que fuxía da miseria e do recrutamento obrigatorio en tempo de conflitos coloniais. Na altura, o número de emigrantes galegos chegou a representar perto dun 70% do total da presenza de estranxeiros en Lisboa. No servizo doméstico, na hostalería, en ocupacións como de mozos de fretes ou aguadeiros. A emigración galega facíase presente en toda a cidade até o punto de dar o seu nome a algúns lugares públicos. A Illa dos Galegos, o carón do Chafariz de Loreto, era o enclave onde tradicionalmente os emigrantes agardaban a seren contratados para o transporte de auga ou mobiliario, e tamén ali se relacionaban cos seus paisanos de Lisboa. Quizáis algo menos coñecida é a presenza da emigración galega nun sector como era os mozos de padeiro, ou os empregados das padarías, que cargando o lombo con grandes cestas distribuían o pan desde os obradoiros até os confins da cidade. En fotografías e postais, a imaxe do mozo de padeiro representaba unha das estampas máis pintorescas da Lisboa decimonónica. Eran varios milleiros os que todos os días saían dos obradoiros coas súas enormes cestas para faceren chegar o pan a todos os fogares. Era unha ocupación que tiña en común coa dos augadeiros, ou mozo de fretes, a dureza do traballo e a súa mobilidade dentro do espazo urbano, que viña a confirmar que os galegos tiñan que se conformar coas ocupacións máis ingratas dentro do espectro laboral da cidade lisboeta. Mais a figura dos repartidores de pan desapareceu de súpeto das rúas de Lisboa en 1894 a consecuencia dun conflito cos autoridades municipais. O detonante eran as medidas de control que a Cámara Municipal tentaba facer do traballo dos repartidores coa imposición de fianzas e carnés de reparto, e o xeito abusivo co que as autoridades gobernativas tentaran levar adiante estas medidas, chegando á detención de repartidores pola falta dos devanditos documentos. A indignación dos traballadores era total, pois o motivo de fondo non era outro que a falta do peso dos pans. Eles defendían que non podían responsabilizarse desta fraude, pois eran os donos das panaderías os que llos entregaban e eles non tiñan medios para facer a comprobación de que o peso era o correcto. A Comisión non conseguiu chegar a ningún acordo satisfactorio, logo de moito debate e moita negociación, nin logrou a liberación dos compañeiros presos. Moitos manifestantes acabaron presos, polo que a clase continuou mobilizada nos locais sindicais durante todo o domingo 17 de xuño. Organizou unha nova asamblea na mañá do luns. Nesta xuntanza decidiuse enviar outra comisión negociadora mentres os repartidores grevistas elixían como novo lugar de concentración a guerra de Monsanto, onde pensaban que poderían concentrarse libremente sen atrancos por parte das autoridades. Que o problema tiña atinxido xa unha enorme gravidade ben confirmado polo feito de que a comisión chegou a ser recibida polo ministro do Reino, João Franco, mas o político do Partido Rexenerador rexeitou modificar dos presos ao Poder Xudicial, polo que foi imposible calquera acordo. Cando a comisión negociadora deu conta dos fracos resultados obtidos, máis dun milleiro de repartidores tomaron a decisión de declarar a greve xeral e ficar en Monsanto até que as súas reclamacións foran atendidas, para despois chamar a todos os compañeros a concorrer ao lugar onde se tiña situado, na Cruz das Oliveiras. Segundo a prensa, nos días sucesivos, entre 3.000 e 4.000 repartidores chegaron a concentrarse en Monsanto baixo a vixilancia das forzas de orde pública. Os panadeiros organizáronse colectivamente e fixeron un campamento no que ondeaba unha bandeira
formada por 4 cadros brancos e vermellos. Diversas comisións controlaban a entrada e saída do recinto, impedindo a entrada de bebidas alcohólicas, e mesmo chegaron ao acordo de que aqueles grevistas que estiveran casados puideran pasar a noite en Lisboa para retornar de mañá a Monsanto cos seus compañeiros. A iniciativa dos mozos de Padeiro sorprendeu as autoridades e chamou a atención da prensa e do público en xeral. Nunca se vira en Lisboa un movimento proletario desas características. Ao cabo, a iniciativa dos repartidores viña a confirmar a potencia da actuación mancomunada da clase operaria nunha época en que o 1º de maio quedara recentemente instituído como data para a demostración de forza da clase obreira. A lectura continúa un pouco con esta cuestión e conclúe con que en poucas horas 285 operarios de orixe galega foron embarcados no vapor África para a súa expulsión de Portugal. Aínda que había algúns da Coruña, Lugo e Ourense, a inmensa maioría eran orixinarios da provincia de Pontevedra, moi especialmente dos concellos da Cañiza, Covelo, Mondariz e Ponteareas. Mentres tanto, os seus compañeros portugueses retornaban a Lisboa agochándose das forzas da orde que pretendían impedir que se reconcentraran. Inicialmente as autoridades tiñan a intención de expulsar os emigrantes galegos a Cádiz, mas finalmente cambiaron esa intención e decidiron enviálos a Galiza. O día 24 de xuño, o tempo que o vapor África partía entre as protestas da colonia galega, a policía disolvía os últimos grupos de folguistas e o movimento remataba. Lentamente abrían todos os establecementos e comenzaban a circular novamente pola cidade algúns mozos de Padeiro. Ás 8 da noite do 25 de xuño de 1894, tras 29 horas de travesía, o África fondeou no porto de Vigo. O día seguinte, os emigrantes expulsados foron levados gabarras ao porto e posteriormente ao Pazo de Xustiza para seren finalmente liberados. A actitude autoritaria dos responsables políticos ao rexeitar calquera negociación cos repartidores provocou o conflito, levou a súa prolongación e agravamento e finalmente concluiu coa expulsión destes case 300 panadeiros galegos. Mas a realidade era teimuda. Nos primeiros días de xullo aínda non tiñan regresado a Lisboa ou África e xa se tiñan producido as primeiras detencións e expulsados que retornaran a Portugal na estación de ferrocarril do Porto e Lisboa. E a participación dos galegos no asociacionismo sindical do sector da panificación en Portugal perdurou no tempo. Como mostra, basta lembrar a folga dos panadeiros lisboetas do ano 1924, que se agravou despois da conmemoración do 1º de maio e que levou o goberno portugués a anunciar a determinación de conducir até a fronteira aos panadeiros galegos que tiveran abandonado o traballo. 30 anos despois, as autoridades portuguesas aínda gardaban a memoria dos feitos de Monsanto, mas tamén os panadeiros orixinarios da Galiza mantiñan intacta a súa combatividade, atención, e o seu compromiso. Isto é o que escribía Eliseo Fernández no 2021, baixo o título Proletarios galegos en Lisboa, a batalla de Monsanto, escrito para Luces, publicado tamén en Público, vale? Digamos que quixemos ler prácticamente por completo un artigo que nos parece interesantísimo e que resume moi ben o que é a vida naqueles anos, a cabalo entre o século XIX e o século XX, e todos aqueles miles de galegos, neste caso panadeiros, que intentaban pois levantar a súa vida e a vida tamén da cosmopolita Lisboa. Hola, moi boas, estades aquí no Historia e Historias. Estades, como non, con o noso querido historiador de garda, o señor Abrando Arraca. Moi boas. Que tal? Boas. Quixemos facer unha intro un pouco máis longa, pero penso que merece a pena que escoiten prácticamente, que non teña tempo ou ganas de ler o artigo, todo o que supuxo esta batalla de Monsanto e esta batalla dos mozos de Padeiro galegos. Efectivamente, sí, e aparte
matizando que é Monsanto Portugal, non Monsanto a empresa, que eu non sabía a historia de Monsanto a empresa. A empresa non é portuguesa, a pesar do nome. A empresa é de Missouri, fundada en San Luis, capital de Missouri, nos Estados Unidos. Monsanto, os xefes aí das sementes. Sí, as sementes e os herbicidas que botan polas cunetas e tal, non? Eses que, pois, é fundado, o que pasa é que o fundador, John Francis Queeny, estaba casado con Olga Méndez Monsanto, ou Méndez, a mellor era familiar do Méndez, do máis que nada, non? O caso é que o Monsanto da batalla de Monsanto é o Monsanto de Idaña Nova, non? E aí no que hoxe é a rexión centro, non? Na subrexión da Beira Sul. E por que había tantos galegos? Eu penso que estarán falando de Monsanto do Parque Forestal de Lisboa, Bran. Non estou seguro. Bueno, pode ser, claro. Non creo que os padeiros arrancaran a la... pode ser, ti ves a foto e van aí a foto, digo, de buxo, parece... Pode ser. Falan da Serra de Monsanto tamén, non estou certo. Claro. Iso é un tema interesante. Monsanto de Lisboa. Tampouco profundei, teño que recoñecer que eu tirei máis polo tema da emigración. Digo porque hai un parque en Lisboa, Monsanto, que é o parque de Monsanto. Non creo que os padeiros galegos fixeran o camiño pode ser o camiño de outro Monsanto. Ben, un pouquiño aquí a cuestión da toponimia, efectivamente, as curiosidades da diversidade alrededor de Monsanto. Efectivamente. Entendemos que ten moito máis sentido. Entendemos que é arredores de Lisboa. Unha beira, sería unha lenda, daríanos por outro episodio. Hai que buscalo. Sí, porque aparte falando da Cruz da Oliveira, Concho, que iso está é verdade. Corramos un tupido velo, cazapos aquí na historia de historias. Botemos herbicida de Monsanto. E o caso é que por que había tanto padeiro galego? E aguadeiros. Sí, é que isto é un texto de 1801. En todas as esquinas das rúas de Lisboa depáranse mozos de fretes e recados e aguadeiros, oriundos de Galiza. Son montañeses robustos, pacientes, corajosos, que non se recusan a nenhum traballo penoso a troco de algunhas moedas de cobre, aumentando así o seu pequeno tesouro que van mandando a súa terra natal. Montañeiros, está o Miño e despois está as xentes alén do Miño por os lisboetas que son aínda máis montañeiros. Sí, e de facto construese sobre os galegos o mesmo estereotipo que se construe desde o centro da España, non? Así hai esta obra, non? Unha historia debuxada sobre os galegos de Lisboa e deseñada, non? Sobre os galegos de Lisboa, e aí se fala precisamente tamén deses galegos. O que se pasa é que cando se están a retratar falando, poñenos a falar pois cun galego moi castellanizado, incluso con viraxes, non? Para que soen baturros, non? Que soen así, pois eso, montañeses, non moi educados, non? Mal falados, analfabetos, sempre na taberna, non? E incluso, pois eso, cun galego que pouco ten de galego. E que son os encargados de chegar a Lisboa e de facer os traballos que ninguén quere. Os traballos máis da rúa. O que vemos hoxe coas poboacións migrantes. Tal cual. Sí. Parece un dato, Abraham, espectacular. O 70% da poboación estranxeira migrante de Lisboa daquela época. Sí, e de facto tiña anotado por aquí a cifra de 1890 e pico, pero teño aquí unha tabua que iso nos pode valer igualmente. Estamos a falar do ano de 1873, 24.357 persoas. 24.000 galegos en Lisboa. No, desas, o 70% dos 24.000, esos serían españois, considerados con ciudadanía española. Deses 24.000, o 70% galegos. E claro, efectivamente, onde vemos o grosso do traballo, pois sí que había bastantes tendeiros, mas depois, sobre todo, mozos de padarías, refinados de azúcar, mozos de guardas de almacéns, criados domésticos, traballadores en matadouros, aguadeiros. Vemos, pois iso, moito traballo.
manual. Aguadeiro basicamente sí, era o que se encargaba un pouco de repartir auga para un lado e para outro, non? Que levaba... Sí, nun ámbito urbano, pois... nunha época en que aínda a traída non estaba moi alá, non? É dicir, sí, levo auga do pozo... E onde se acumula o maior grosso, así, a ver, sen ser unha porcentaxe moi besta, pero en maior número, onde había máis tamén ocupados en transportes, pero en descargas de navíos e outros traballos brazais, non? É o, pois iso, traballo bruto, non? Considerado bruto e que a xente de ben, pois non querería. Había inclusive pois nas illas, non só no Portugal continental, senón tamén pois iso nas illas, e hai pois esas cifras de migración galega pois en Ponta Delgada, no Funchal, non? E por aí diante. E o que aparece, atopei agora, hai un censo de poboación de portugués de 1900 que contabiliza 29.000 migrantes de orixe no Reino de España, e sendo, pois iso, por encima do 70% galegos. O cual ten moito sentido. É curioso, desde logo. É curioso, Abraham, estamos un pouco aquí no Historia e Historias para tamén desmontar mitos e mantras. No outro episodio falamos e desmontamos ese mantra de que tamén desde a historiografía portuguesa e desde o cerne aí da República Portuguesa tamén se falaba da importancia etnolingüística da Galiza, e aquí vemos outro mito desmontado. É dicir, cando falamos e cando nos falan sempre da emigración galega, a Argentina, a Cuba, todo Sudamérica, despois a emigración máis recente cara a Europa, a emigración dentro do Estado, cara ao País Vasco ou Cataluña, ou propio Madrid xa nos últimos anos, nunca se nos ensinou, nunca nos falaron desta importantísima emigración cara a Lisboa, e cara as illas, como comentas. Sí, é iso, estamos cara as illas como se nunca existise esa emigración e nunca fose unha oportunidade de ir cara a Lisboa, pois sí que estamos vendo que hai uns datos importantísimos de emigración cara a Lisboa. Sí, e non só Lisboa, porque vemos que en dos 1890 27.000, así arredondando, 27.000 persoas. Claro, temos 13.000 en Lisboa, mas temos 4.000 en Porto, 1.200 en Viana do Castelo, 1.700 en Vila Real, non? O que eran, pois iso, as cidades pois tiñan ese 1.330 en Braganza, non? Había eses focos de chamada urbano, e depois tamén habería pois tamén do mesmo xeito, non é algo que consultase, co cual tamén non o vou dar como un dato certo, mas acabo de velo. Entón si, os xornaleiros do mesmo xeito que había pois esa migración temporal a Castela na época da setura de Ceifar o Gran, pois no Douro, aí que non toma un Ribeira do Douro, pois no Douro os concellos viñateiros pois eran polos atraentes de migración temporaria, tanto de galegos como de transmontanos, non? Que ao final pois tamén esa Galiza do Sur, non? Da raya seca, e moitos da xente que traballaba nos socalcos nos vales do Douro pois eran precisamente da Galiza, non? En Mirandela, en Peso da Regua, Sabrosa, en Sabrosa, digo Sabrosa e insisto en Sabrosa porque a banda de Sabrosa esteve a tocar en Allariz en algún momento, pois non vexo agora mesmo ano, 1890, só en Sabrosa en 1890 había 542 galegos ali traballando en traballos vitícolas, non só na vendima, senón pois na poda e no que... Concello que tería pois 3 ou 4.000 persoas, a saber. Tranquilamente. Hai que pensar que ali as cámaras municipais son máis grandes, con freguesías moito grandes, mas sí. E por qué? Por que hai tanto galego? Pues porque para unha comunidade, sobre todo no século XIX, unha comunidade prácticamente monolingüe en galego, pois precisamente o
o camiño lingüístico máis fácil para emigrar, non? E por que galego, non? O gallego acabou sendo un insulto. E por que o gallego parecía parvo en América? Pois porque lle falaban un idioma que non coñecía. E quedábase, pois, como podía. Claro, estes españois, que supostamente son españois e que non lle entendemos un carajo, que diría o argentino. Efectivamente. Ao final é normal que si eso lle sumas pois as profesións máis baixas, un nivel de lectoescritura pois tamén moi pequeno, pero non máis inferior ao dos outros emigrantes. Claro, pero con que vantaxe xogaba pois un manchego ou un andaluz, pois que entendía o idioma, xa chegar ali non tiña, podía ter algún pequeno problema, pois non tiña un problema moi grande. Eu imagino que ao final pois é como cando chegaban os portugueses que emigraban ás Canarias, non? E chegarían ali tamén pois terían os seus problemas lingüísticos. Mas no entanto os galegos do século XIX, falando un galego moito máis próximo do que hoxe do portugués como lingua falada oral, sí. Pois chegarían a Lisboa e acabarían, pois xa falamos nalgún momento de Diogo, o asasino das aguas libres, pois acabarían ali destripando xente, mas tamén traballando en traballos de moito esforzo, non? A parte de destripar xente, pois repartindo pan con culeiros enormes, non? Hai esa imaxe do padeiro levando un culeiro enorme no lombo, e ese a min tiñame pinta de que era un furagreves. Non, o que aquí chaman ás veces un esquirol. Porque vai o repartidor de pan e acompañado dun policía, non? Aí... Sí, pois un pouco todas estas cuestións alrededor dos galegos de Lisboa. Sí, Abraham. Sí. Non quería interrumpir. No, nada máis, que realmente son datos impresionantes que desmontan moitísima falta de información. Moitos mitos, non? Inclusive o mito do o galego manso, non? E non é o galego manso, o galego que nunca deu un problema, non? Efectivamente, mas que galego é o que non dá ningún problema, non, ao final xa entrando en filosofía, o artigo que lías ten saído en distintos medios, un deles é o esquerda.net, que é un medio vinculado ao bloco de Esquerda, tamén aparece, onde apareceu originalmente foi na revista Luces, e depois foi recollido, claro, é o potencial revolucionario de cualquier persoa no momento en que se torna proletaria, non? En que se torna traballadora por conta allea, percebendo un salario, non? E ese potencial de responder á injustiza da que tradicionalmente pois teñen carecido pois outras camadas sociais, como por exemplo pois un campesiñado, non? E no caso galego un campesiñado de séculos de alugueres, non? Outro día ainda tamén se estaba co tema falado do minifundismo como unha condición mental galega, cando non, é o resultado dun proceso histórico. O minifundismo non é que teñamos o cerebro parcelado, é unha cousa así parcelario mental. Claro, entón este artigo tamén desmonta esa imaxe do galego conformista e do galego, non? Temos estes mozos galegos cun traballo moi pesado, como repartir kilos e kilos de pan día tras día, os que querían pois imporlles taxas e licenzas e pagos de demais, e que pois ante esa falta de capacidade de negociación por parte da patroal, pois o que deciden é fótase, greve xeral. E punto. E ata aquí chegamos. Pois ata aquí tamén chegamos nós, sabedes. Eles chegaron a Monsanto, imagina. Chegaron a Monsanto, dicía Abraham, alá a metade da beira interior. Non, nós creemos que estamos a referirnos do Monsanto como, bueno, esa referencia forestal da área metropolitana lisboeta. E o que estamos comentando un pouco. Desde aquí tamén esa reivindicación de inconformismo galego, de traballo arduo, de proletariado reivindicado, esa pequena homenaxe nosa no Historia e Historias aos galegos de Lisboa, aos galegos migrantes e aos galegos que dentro desas migracións decidiron que estaba moi ben a cuestión de poder comunicarse, máis alá de que a vida tampouco era fácil naquela Lisboa. Historia e Historias. Historia e Historias,
o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.